Prezados militantes e simpatizantes, entendo por simpatizantes os que aquí estades acompañándonos masivamente neste acto que nos congrega con o fin de presentar as candidaturas de un partido de novo cuño que pretende trascender do proceso electoral ao que estamos convocados para o próximo día 21. E digo isto, meus caros amigos, e quero salientalo especialmente porque a Converxencia 21 foi concebida como unha formación partidaria con proxección de futuro, abandonando as vellas ideas ao uso que ven desde xa moito tempo lastrando o desenvolvemento do noso país. Pretendemos sustituir estas ideas vellas, estas vellas ideas a medio dunha oferta de ideas novas e actualizadas, adecuadas á demanda da sociedade galega de unha proposta política centrada e moderada e que contribúe a recoller os votos de tantos sectores do noso pobo que xa están fartos de que os seus intereses estén representados por partidos dependentes de Madrid. Permitídeme nesta altura, para que mellor nos entendades, repasar as propostas concretas que figuran no programa electoral de Converxencia 21. Vou pasar por alto a redución dos impostos, que é o lema clave, eliminar as escandalosas subsidios que reciben os partidos políticos, sindicatos, patronal, suprimir cargos políticos nomeados a dedo. É evidente que no Estado hai un corpo de abogados do Estado que ben poden servir sin designar a dedo a xente, falo a nivel do Estado, igual a nivel da Xunta, igual ao nivel dos concellos. Hai funcionarios e a labor de controlar os políticos debe de corresponderlle aos funcionarios, porque os funcionarios son xente de carreira que saben destas cousas, e se un funcionario lle fai un reparo a un político, non cabe, como están facendo actualmente, seino por propia experiencia de funcionario de moitos anos, que veña ao reparo do interventor, que se produza seguidamente un decreto do presidente do Concello ou da Xunta ou de que sexa, levantando o reparo do interventor e saíndose coa súa, aínda que sexa unha barbaridade. Reducir os concellos, ben, é unha medida tamén que parece lóxica. A Deputación Provincial non cabe en absoluto no sistema que se deriva da Constitución. As Deputacións Provinciais é duplicar o poder. Para que metes entre as autonomías e os municipios, que é a base, meter un ente intermedio que non serve para nada, cando se poden repartir as competencias? Rescates bancarios, en fin, xa isto está na imprensa de todos os días, a magnitud das administracións públicas, as infraestructuras públicas segundo as necesidades dos galegos. Vou vos por dous exemplos. Eu, que son da parte do Carballiño, da época do bipartito, procede unha obra de 5 km que é unha autoestrada que conduce desde a estrada Ourense-Santiago a Porta do Carballiño. 5 km para nada, cando son 3-4 km cando o Carballiño tiñan dúas saídas para ir. Un gasto inútil, innecesario. Están falando tamén a ministra de Fomento, que teño ganas de abordala con este tema, porque ademais é un tema que me afecta a mí, que pasaría por diante da miña aldea ao pé do Paraño, o famoso ave Cerdedo-Ourense, que non é tal Cerdedo-Ourense, que é un ave que iría de Barro, que penso que é a metade de camiño entre Vigo e Santiago, iría ao Irixo. É un gasto innecesario, cun túnel por debaixo de Cerdedo, inútil, gasto inútil que non serve para nada. Os de Vigo van perfectamente, se collen o ave en Santiago e baixan para Ourense, polo que xa está en servizo. En fin, estas son as cousas. Proliferación de empresas públicas. Hai unha cousa que non está aquí e que eu quero, teño comentado a Padín, quero tamén salientar. É o tema de que toda obra que se faga nunha administración pública, nun concello, no mesmo Estado, debe de ser realizada, ofertada mediante subasta. O procedimento de subasta permite que todos os empresarios podan concorrer ao proceso e farao que a faga máis barata, salvo os casos de que poida haber o que se chama técnicamente a baixa temeraria, no cual os técnicos poderían encontrar a media que non sexa temeraria. O sistema de lei de contratos do Estado, sobre todo despois da reforma que fixeron no ano 2008, está concebido, ao meu xuízo,
para que se quede o diñeiro dos contribuintes, o diñeiro das obras, que se quede polo camiño, ben na maus de intermediarios, ben na maus dos propios dirixentes. Hai un procedimento moi especial que se chama o procedimento negociado sen publicidade. En principio, antes do 2008 a cuantía estaba en 60.000 euros. Agora subiron a 200.000 euros. É unha cifra brutal para un concello, 200.000 euros. E pode facerse con convite a 3 empresas para fixar, di a lei, con algunha delas o precio máis xusto. O concurso. O concurso tamén é un medio de contratar que tamén pode ser necesario en algúns casos, cando tes que seleccionar un contratista que teña unhas características determinadas. Pero, ollo, a veces pode facerse o traxe á medida do contratista, sin incurrir en ilegalidade, se difuminas moi ben as cousas que lle pides, pero sabes que as ten só aquela empresa. Se encontrades conforme a vosa maneira de ver as cousas, se coincidides con que as nosas propostas son boas, dádenos os vosos votos, e aínda vos pido máis, convencede aos vosos familiares e amigos para que nos voten de maneira masiva. É hora xa de dicer basta, e podemos dicelo e vos tamén sobre as nosas propostas. Se as nosas propostas vos convencen con cara ben alta, mirando con franqueza os ollos dos nosos interlocutores, porque non temos nada que ocultar. Nós non pasamos lista. Probablemente este discurso iría máis ben para un área do rural. Estamos nunha área urbana, pero no rural pásase lista. Non pasamos lista, non vigilamos aos nosos adversarios, non prometemos postos de traballo que son pagos con o diñeiro de todos, porque non me negaredes que isto é un fraude, un verdadeiro roubo, un atraco. Adiante xa Converxencia 21, e aínda que tardemos moito algún día hemos de chegar. Moi agradecido a todos, moi agradecido.